Dende a Xunta de Galicia quixeron poñer sobre a mesa a súa aposta pola seguridade viaria. Para isto, nesta xornada, a conselleira de Infraestructuras, Etel Vázquez, estivo nun tramo da PO 308 onde se está a executar unha actuación que se está desenvolvendo dende o Goberno galego e que une Covelo e Raxó. Unha actuación que iniciamos despois, antes de que finalizara o verán, como tillamos dito, unha actuación de máis de 2 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia, un itinerario de 3,7 kilómetros en total, para favorecer, como decía, esos desplazamentos a pé de xeito cómodo e seguro e con actuacións complementarias tamén ao que é o propio itinerario peonil en 3,7 kilómetros, actuacións complementarias como zonas de aparcamento, tamén o drenaxe da estrada e tamén a iluminación, polo tanto unha obra completa que ten un prazo de execución de 12 meses. Uns traballos que terán un prazo de execución de 12 meses, o que significa que estarán rematados en outubro do 2019, o igual que o tramo de seguridade viaria que une Covelo con a Granxa. É unha actuación ao longo de 4 kilómetros no que actuaremos nas interseccións, executando semiglorietas e 2 glorietas, realizando carrís centrais de espera e tamén carrís de aceleración e desaceleración e algúns treitos de sendas. Polo tanto, unha actuación importantísima para reforzar a seguridade viaria. Saben que temos realizados os pagos dos depósitos previos. A conselleira incidiu en que ambas obras estarán finalizadas en outubro do vindeiro ano. Eu creo que un exemplo, a estrada PO 308, unha referencia na mellora da seguridade viaria que está realizando a Xunta de Galicia, estradas máis humanas, máis seguras, dende logo, como ven, unha planificación que non só acaba aquí, senón que tamén temos outras 2 sendas en proxecto para tamén iniciar a contratación na estrada PO 308, polo tanto, eu creo que unha referencia, porque vamos a deixar a PO 308 totalmente cosida e reforzada con sendas e con melloras de seguridade viaria. Uns traballos máis que necesarios e que valoran positivamente dende o Goberno local de Poio. Nos valoramos como, non pode ser de outra maneira, de forma moi positiva, en tanto que isto é unha necesidade histórica desta carretera, unha carretera con moito tráfico, unha carretera que soporta alrededor de 20.000 vehículos diarios, con moita construcción urbana e que, polo tanto, é unha carretera que en este momento xa demandaba unha actuación deste estilo, non? Polo tanto, nós desde o Concello non podemos máis que dar as gracias neste caso e alegrarnos de que esta obra xa unha realidade xa, porque xa é unha realidade, e a maiores todo o que ten que ver cos interseccións dos cruces, dos accesos aos núcleos de población, como é Covelo, como é Raxó. Eu creo que vai a mellorar moito o que é a vida dos ciudadanos que viven ao longo desta estrada. Unhas obras que se realizarán ao longo destes 12 meses e que traerán consigo o corte de tráfico que se realizará, segundo dixeron nestas xornadas técnicos, en horario nocturno, será de forma esporádica e con tráfico alternativo. Con todo, a conselleira quixo destacar que estas actuacións, engadidas a outras xa realizadas, suman un total de 5 millóns de euros de investimento dende a Xunta de Galicia na seguridade da PO 308.